forzados, sino máis ben con inteira liberdade? Si viestes. Estades dispostos a cumprir os vosos deberes de matrimoniais, a querervos un ao outro e a guardarvos respeto mutuo ao longo de toda a vosa vida? Estades dispostos a recibir agarimosamente os fillos que Deus vos queira dar e tamén a educalos segundo a lei de Cristo e a doutrina da súa Igrexa? Como tenedes intención de contraer matrimonio, dádelo a vosa man e así manifestado o vosso consentimento diante de Deus e da súa Igrexa. Agustín, queres acoller a Silvia por muller túa e prometes que has de ser sempre fiel tanto na alegría como na adversidade, tanto na saúde como na enfermidade, tendo-lle amor e respeto todos os días da tua vida? Sí, quero. Silvia, queres acoller a Agustín por marido teu e prometes que has de ser sempre fiel na alegría como na adversidade, tanto na saúde como na enfermidade, tendo-lle amor e respeto todos os días da tua vida? Sí, quero. Que Deus, noso Pai, lle dé a firmeza ao consentimento que acabades de manifestar diante da Igrexa e vos conceda a plenitude da súa bendición. Porque Deus agora xuntou que ningún home se atreva nunca a separar. Agora, igual que os amigos a esta maneira,